A min unha das cousas que me choca moitísimo, me chocaba cando ía fora da Fonsagrada, é sentir decir eso, galiña, porque nós carecemos de geada en toda a zona. Aquí dicimos gato. E galiña, non? E pita. Pita. O galo lle as pitas, sí, ya. O sea, sí, o galo lle as pitas, ou as vacas lle aos xatos, sí. Nós dicimos eu, tú, nosotros e vosotros. Nós dicimos tú, sí. Nos sentimos falar de meu irmão ou miña irmá. Meu irmão. Irmão, irmão, irmão. Nai, aquí non existe. Aquí, home, Eso de nai non entendemos, pero... Entendemos, pero... Mai, mai, con M, sí. Decimos pantalóis, xamois, lacois. Eso sí que nos define moi ben. Un foucín, o sea, pa segar, tamén se dicía un foucín. Sí, a fouce é esa do mango largo que se dá cas dúas mans para facer a sega, foucín. Nós facemos sempre en in. Pequenín, nenín. O camín, por exemplo, que non se dice un camiño, dícese camín. Meu veciño. Dicimos o veciño. Meu veciño. Temos unha serie de palabras que son moi nosas e que moitas veces estás falando e que queres dicir? E que para nós é tranquilamente de cada día. Se vai na pola vila. Vamos de pola vila. Vamos a pola vila. Ah. Sí, para xuntarse aí e a charlar e a estar aí todos en conversación. Por exemplo, pues, estás cosendo unha cousa e dis, estouno facendo a garipola. Garipola significa así, prendido polos pelos. Sí, non nos damos cuenta de que falamos tan diferente, pero claro, falamos moi diferente. Ben falado. Lugar da casa onde se fai a comida. Cociña. Ves como sabes? Pola Fonsagrada pasa o Camín de Santiago, o primitivo. Nese territorio sempre estivo viva a palabra venres, palabra que hoxe usa toda Galicia, pero como palabra recuperada. A Fonsagrada é un territorio de clima valente, por iso a unha persoa que se queixa por todo e que é moi delicadiño, alí chámanlle un pousa maxeito. E os que saben como foxe a raposa cando a perseguen, arrastrando o rabo para borrar as pisadas e así riqui raque para despistar aos que veñen detrás, comprenderán un refrán que din na Fonsagrada: o que lle dá mala xeira á raposa, el tampouco a leva boa. Xa ven, na fraseoloxía están os primores do pensamento básico galego. Abur!